Moi bo día a todos e a todas os membros da corporación, señor secretario, personal municipal que nos acompaña, xornalistas acreditados e aqueles que nos, non sei se alguén nos sigue por streaming noxe nesta breve e derradeira sesión do Pleno do Concello da Coruña, o derradeiro desta Corporación 2019-2023, cun único asunto na parte resolutiva, señor secretario. Sí, disculpar a dona María García Gómez, que non pode asistir ao meu correo electrónico. A aprobación dos borradores das actas das últimas sesións celebradas, ordinaria de 13 de abril de 2023, extraordinaria de 2 de maio de 2023 e ordinaria de 4 de maio de 2023, efectúase en cumprimento do disposto no artigo 36.1 do ROF, que establece que 3 días antes da sesión constitutiva procede que ser unha corporación os únicos efectos de aprobación das actas das sesións anteriores. Ben, alguén ten algunha obxección ás mesmas? Pois votos a favor. Ben, pois quedan aprobadas por unanimidade. Moitísimas grazas a todos e a todas. Dá gusto rematar este mandato coa unanimidade do Pleno da Corporación. Como xa lles dixen na anterior sesión, ten sido para min como alcaldesa unha honra exercer o cargo durante estes 4 anos e, sobre todo, facelo con vostedes, con todos, con todas. Un placer pois ter compartido estes 4 anos. Aos que seguen, pois verémonos o próximo sábado e os vindeiros 4 anos. Aos que xa non seguirán na corporación, moitísima sorte e moitísimas grazas. E, antes de rematar, o señor secretario quere dirixirse ao Pleno. Únicamente agradecer a todos os integrantes do Pleno Municipal e ás persoas que forman parte como personal de apoio dos grupos municipais da forma que teñen facilitado a labor de todos os plenos, o propio respeto á legalidade e ao papel de secretaría que todos manifestaron, e agradecerlles aos que non van repetir o mellor no persoal e no profesional. E moitas grazas. Moitas grazas. Levantamos a sesión. Encantadísima de pasar este